Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Benvidos a unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe luns día 31 de marzo. Despedimos o mes falando de deporte aquí en Televisión de Ferrol, mirando cara unha fin de semana intensa, con bastantes boas novas para os nosos equipos, aínda que, como sempre, houbo de todo. Falaremos, por exemplo, do Racing de Ferrol, que venceu onte na Malata 2-0 o Celta B e mantén a segunda posición. Escoitaremos tamén a varios dos protagonistas deste partido. Boas novas, sen dúbida, para o rugby Ferrol, para o rugby ferrolán que recupera equipo na primeira galega. O equipo branquiazul ascendeu o sábado á tarde tras superar o Muralla de Lugo. Veremos as imaxes tamén. E miraremos como é habitual caro fútbol sala e baloncesto, onde houbo de todo para os nosos representantes. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. E o facemos como é habitual nestes casos indo cara ao Estadio da Malata, onde, como dicíamos, o Racing de Ferrol regresou a senda do triunfo tras superar o Celta de Vigo B por 2-0, cun tanto na recta final de cada período. Os nosos non estiveron demasiado brillantes, pero sí eficaces e apenas pasaron apuros. As malas novas chegaron en forma de lesións dos dous porteiros, primeiro Camacho e despois o seu sustituto Marco Souto. Preocupación no clube por esta situación, igual que por posibles sancións, moitos xogadores apercibidos para as vindeiras xornadas. O importante, os puntos que daron na casa, o equipo continúa segundo clasificado. O Racing de Ferrol Celta B de onte a tarde foi un duelo protagonizado polos porteiros, sobre todo polos nosos, que falar en plural deste posto xa indica algo. O meta titular, Camacho, mancouse e tivo que ser sustituído aos 20 minutos. Con Marcos Balín en proceso de recuperación, o fichado para cubrir ese oco foi Marcos Souto, no seu día canteirán, que tivo a ocasión de xogar na Copa Federación. Facía moito, pero é que, para colmo de males, o Cedeirés tamén se mancou cando restaba un cuarto de hora para o final. Tivo que aguantar, claro, sacando de porta coa man ou coa axuda dun compañeiro. Menos mal que o Celta B pecou de inocente e case nin probou a Souto. De feito, o achegamento máis perigoso foi en propia meta. Pero a pesar de todos os pesares, o Racing gañou 2-0 cun gol na recta final de cada período. Sufriu máis pola incertidumbre do resultado que polo perigo que xeraron os olívicos, escaso. Pero despois do tropezo de Santiago, era clave solventar a papeleta e regresaron á senda do triunfo que cada vez costa máis seguir. A fortaleza na Malata vai ser fundamental. Aplicacións, baixos paus a marxe, os ferroláns si foron superiores. Gozaron das mellores ocasións no primeiro período, unha falta que botou Pablo Rey e a que respostou Rubén Blanco, ou un cabezazo con pouca forza de Manu Barreiro, puideron poñer en vantaxe o Racing antes. Pero houbo que agardar o fío do tempo de lecer para que chegase a xogada da tarde. Pase dentro da área, e o Subillar é derrubado de xeito claro e o colexado sinala penalti. Barreiro non perdoa e con tranquilidade sube o 1-0 o luminoso. Nada máis antes do parón, gol dos chamados psicolóxicos. Con ese golpe de moral para uns e golpe a secas para os outros, os xogadores se retiraron á caseta. O guión na reanudación foi moi semellante, incluso en algún caso cos mesmos protagonistas. Pablo Rey volveu a probar fortuna, pero Rubén evitou o tanto. Metavigués, que despois se enfrascou cunha guerra co rapaz e recoxe pelotas, da que saiu escaldado. Churre a balón parado ou Manu Barreiro, que se xogou o físico, puideron sentenciar, pero non atinaron. E claro, un triunfo pola mínima sempre xenera nerviosismo, eso teu porteiro de refresco está coxeando, mal asunto. Menos mal que unha arrancada de Marcos no último suspiro permitiu que chegase a tranquilidade. O de Ortigueira definiu ben, cruzado e colocou o definitivo 2-0, que selaba unha victoria tan necesaria como balsámica. E que os problemas están aí. Lesións, veremos en que queda o dos porteiros, e tamén sancións. Ata 5 xogadores están apercibidos de suspensión. Outro dato a ter en conta, pero mentres, mellor preocuparse cos 3 puntos no peto. Puntos que deixan o Racing segundo con 53, aínda sen descansar, cun colchón de 4 con respecto ao quinto, que si afrontou o parón. Que teñen os verdes por diante agora son 2 saídas seguidas a terras asturianas. Primeira o domingo pola mañá, coa visita ao Caudal de Mieres, rival que se xoga moito, xa que está ocupando o posto de promoción de descenso, en esa loita pelexará ata ao final.
Semana para estar atentos a enfermería, tónica habitual este ano, a pensar no tema das tarxetas, pero sobre todo para centrarse en sumar 3 puntos máis, que a cousa por arriba está moi apretada e calquera tropezo fai que os demais te movan a silla. E despois de ver escoitamos protagonistas, por exemplo, o adestrador visitante David de Dios, que falaba do que lle faltou ao seu equipo para enquedar máis o Racing, o seu colega José Manuel Aira dando un repaso á actualidade departamental, dende lesións hasta estado do equipo e vindeiras xornadas, e tamén o protagonista da tarde, a Marcos Souto, que parecía que podía ser unha boa tarde, un bo domingo, acabou converténdose nun pesadelo con esa lesión, mala sorte para o xogador cebeirés. Os escoitamos. Nosotros descarados, como siempre, si tuviéramos eso no estaríamos en esta posición, un par de goles más. Pues igual tienes 5 o 6 puntos que te liaría un sistema de clasificación. No es así, no somos capaces, tenemos que seguir trabajando en ello y sobre todo tenemos que conseguir nuestras últimas 5 jornadas. Igual, bueno, está todo. Al final, en el fútbol dicen que lo importante son los 5 primeros partidos y los 5 últimos, y ahí es donde no vamos a fallar. Esta no era nuestra plaza, veníamos a puntuar y veníamos a ganar, porque al final cualquier entrenador que diga que no quiere ganar en cualquier campo miente. Pero lo nuestro de verdad es para la semana y ahí sí que no podemos fallar. Han pasado situaciones en el partido que es muy difícil que se den, situaciones raras que lógicamente no tienes previstas ni puedes controlar, pero bueno, forman parte de este juego y por eso hay que darle todavía mucho más mérito a la victoria y al trabajo que hemos hecho hoy. Desde la actuación de Marcos Souto saliendo del banquillo con mucho tiempo sin haber disputado un partido oficial, como ha estado, lástima de esa pequeña lesión que ha tenido, y después todo el trabajo que ha hecho el equipo. Al final el Celta lo hemos dejado en 2 tiros, uno en la primera parte, uno en la segunda, y sin ninguna ocasión clara a un equipo de muchísimo talento individual. Problemas musculares, Camacho es en el aductor, un pinchazo, y Marco Souto también es en una zona distinta, más hacia la zona del psoas, pero también otro pinchazo. Entonces hay que esperar un poco las pruebas, que se la hagan mañana o pasado, no sé, todavía no he hablado con el doctor cuándo se van a hacer, y ver los resultados, la gravedad y el tiempo. Marcos, ¿puede ser que no haber calentado en condiciones puede influir o no? No creo, porque además Marcos es un chico que se cuida muchísimo, se entrena siempre a un grandísimo nivel, y no creo que haya entrado frío al partido. Además, yo lo he estado observando y cuando el balón no estaba cerca siempre ha estado moviéndose, así. No creo que sea problema de eso. Por la semana el trabajo no ha variado mucho de otras semanas, es más, por el estado de los campos que están magníficos ahora, no tendría que ser. Bueno, miraremos a ver por qué ha podido ser la causa de eso, pero no creo que haya sido por falta de calentar. Sí, lógico, es importante, y es importante hacerte fuerte en casa, y sobre todo creo que ahora va a ser importante no enlazar dos resultados negativos seguidos. El que enlace 2 o 3 resultados seguidos negativos, va a ser complicado que pueda optar a esas plazas. Y hoy para nosotros era muy importante volver a ser un equipo competitivo, un equipo solvente, después de los errores que habíamos cometido en Santiago. Y bueno, lo hemos conseguido. Y esta es la línea a seguir. Más que el resultado, la manera de competir, la manera de hacer las cosas, eso es lo que te da en el tiempo ser un equipo fuerte. El resultado, mañana ya se olvida todo el mundo, y lo que te da el poder seguir peleando es las sensaciones que transmite el equipo. Bueno, sabemos que van a pasar esas situaciones. Hay que afrontarlas de la mejor manera posible, y lógicamente veremos cómo vamos gestionando esas situaciones, pero lo mismo que nos pasa a nosotros le pasará a los demás. A lo mejor los demás lo pueden ir llevando un poco mejor porque puedan tener más número, no tengan tantos problemas en cuanto a lesiones como hemos tenido nosotros ahora estas 2 últimas semanas. Pero bueno, yo confío mucho en el grupo, en el trabajo del equipo, y a partir de ahí creo que también este grupo de jugadores se merece
se merece ese premio de poder jugar esa fase. Sí, el debut, la victoria y bueno, una lesión en el peor momento que te puede pasar y te pasa y bueno. Jodido. Y bueno, no tuve muchas llegadas, la verdad. El equipo a lo mejor no hizo el mejor partido, pero sí, creo ocasiones de gol. Y bueno, ellos lo que tuvieron, gracias a Dios, no lo solventamos bien y victoria importante. Vamos, un pasito más, ¿no? Cuando vienes aquí intentas pelear al máximo, aunque fiches en un momento que ya pasa la pretemporada y que allá hay un titular, ¿no? Pero bueno, pues a nivel personal, pues un pasito más, ¿no? Ahora lo bonito era jugar esto que quedaba, ¿no? Y bueno, a ver mañana cómo me levanto, pero esta semana está la cosa jodida. Salí, calenté, pegué unos sprints, estiré la primera parte. Te golpeé unas cuantas veces bien, sí. Lo pas que a lo mejor el descanso. Por eso te digo. Y ¿sabes? Salir, estar hasta los 20 minutos, creo que no golpeé de saque de fría y eso. Pero bueno, a veces nunca se sabe cuando... En fin. Era unha fin de semana esta importante para varios dos nosos equipos en clave de ascenso. O que o conseguiu foi o Rugby Ferrol. O sábado á tarde, os nosos se xogaban a final da segunda territorial para ascender a primeira ante o Muralla de Lugo, na Malata, e grandes novas para o deporte departamental, xa que os branquiazuis venceron por 33-17 nun partido que encarrilaron na segunda metade, mostraron a súa superioridade, deixaron os nervios ao lado e conseguiron ese meritorio e merecido ascenso diante dunhas bancadas que registraron un gran ambiente de rugby. Houbo que sobrepoñerse os nervios, as imprecisións pouco habituais e a un rival duro, pero o clube Rugby Ferrol, pasadas as 6 da tarde do sábado, se convertía en equipo de primeira galega. Para iso, tivo que superar o Muralla de Lugo no campo das pistas da Malata. Un partido que valía o ascenso, unha final, con rede, xa que o perdedor aínda tiña outra promoción. Pero perdedor era unha palabra que non entraba no vocabulario dos ferroláns que querían poñer o broche de ouro a un curso onde foron os dominadores da categoría. Sabían que non ia ser doado. Os lucenses venceran na Liga en Ferrol e son outro rival por riba da media da competición. Pero dende aquela os branquiazuis gañaron en confianza e condición e o demostraron sobre o verde. Despois dun sintres iniciais onde os nervios fixeron acto de presenza, os homes de Paco Usero se foron asentando e remataron por impoñer o seu xogo. Só a certa relaxación nos sintres finais permitiu que os visitantes maquillasen o resultado e deixaran ese definitivo 33-17 que levou a ledicia ás bancadas. E a outra boa nova foi o gran ambiente de rugby na Malata, local e visitante. Esta vez tocou que os nosos celebrasen o triunfo cos seus e gañasen o dereito por méritos propios de dar o salto de categoría que necesitaban. Xa dicimos que o ascenso estaba sobre a mesa, quedou claro dende que o balón oval se puso en xogo. Se palpaba a tensión e os nosos tardaron en collerlle o pulso que tiñan diante. Algúnha imprecisión nada habitual e malas decisións fixeron que os primeiros puntos chegasen con transformacións. 3-0 e 6-3, primeiras vantaxes para o Ferrol. Pero o segundo avanzou o crono, as sensacións foron mellores. Mauro se foi asentando coas patadas e un ensaio máis meteu terra de por medio cando se chegou ao Ecuador. 6-3, gran traballo defensivo e optimismo de cara aos segundos 40 minutos. E así foi, era un optimismo xustificado. Na remulación, tras uns intres igualados, a gasolina dos visitantes se foi esgotando. Os nosos o sentiron e foron a sentenciar o duelo. Un par de ensaios coas súas transformacións e un 33-3 que deixaba o triunfo encarrilado. Foi o momento dos trocos, pero ollo porque o Muralla non baixou os brazos. Non tiña tempo material, pero apretou ata o asubío final. Certo que os branquiazuis xa se vían co ascenso no peto e quizáis por iso permitiron dous ensaios que achegaron o rival, aínda que a cousa non foi máis aló. Con todo decidido, o árbitro sinalou o remate e a ledicia desbordouse no bando local. Primeiro tocou felicitar o adversario e despois festexarlo cos seus afeccionados. Sen dúbida unha recompensa, un traballo ben feito. Fai meses o clube se marcou un obxectivo e o conseguiu dunha maneira sobresaínte, gañando todos os seus partidos menos un e batindo o récord de puntos anotados. Aí é nada. Celebración no céspede, celebración nos vestiarios, no terceiro tempo e cunha cena de equipo que ben gañada tiñan. Súa campaña non se detén aquí, aínda quedan compromisos doutro tipo, pero a misión principal xa se cumpriu.
Os maiores acabaron o obxectivo e seguirán servindo de espello a unha canteira cada vez máis numerosa dende un peldaño máis arriba. Noraboa a eles e quedamos coa súa alegría. E pasamos xa ao mundo do fútbol sala, por exemplo, para festexar un triunfo importantísimo do Valdetiras Ferrol a domicilio na pista dun dos importantes da categoría, o Roldán de Murcia. 1-2 venceron as verdibrancas, que tiveron que remontar na recta final para garantirse eses 3 puntos que lles permiten seguir con moita vida nesa loita pola permanencia. É certo que aínda están en postos de descenso, pero sen dúbida, con este triunfo, o futuro se ve con moito máis optimismo na escadra dirixida por Keru. O que están a facer esta tempada rapazas do Valdetires Ferrol ten mérito, moito mérito. Tras o ascenso á máxima categoría, sabían que se tiñan que ver as caras ante rivais moito máis poderosos, en pista e despachos, onde manexan presupostos de outro nivel. E aínda así, estamos tocando o mes de abril e as nosas teñen todas as opcións do mundo de lograr a permanencia. Están a deixar tardes para o recordo. Como a do triunfo no ensanche ante o Atlético de Madrid, ou a deste sábado, onde as verdibrancas conseguiron vencer na pista do Roldán de Murcia, outro dos equipos da zona alta. Gran triunfo, polo fondo claro e pola forma tamén. Houbo que sufrir ata o final, remontar cando parecía máis complicado, pero as xogadoras adestradas por Keru sacaron a súa coraxe e remataron traendo os puntos de volta tralo 1-2 final. Un paso importante, nada decisivo, de feito non serviu para abandonar os postos perigosos, pero a sensación de que o éxito dependerá de elas e do que pase na casa é cada vez máis evidente. Esta vez a táctica habitual do Valdetires si deu os froitos, despois de madurar un partido que se agarrou con uñas e dentes. As nosas saíron á pista coa idea de defender ben, con orde e intensidade, sabendo que o balón ia a ter o Roldán durante máis tempo. E gracias a esa solidez defensiva, os minutos foron pasando sen novidades. As locais intentaron superar ese entramado por todos os medios, pero remataron por desesperarse ante unha escadra ferrolá a que só lle faltaba chegarse con algo máis de perigo en contraataque. 20 minutos iniciais rematados e 0-0 que seguía dominando o luminoso. E durante a metade do segundo período a cousa seguiu igual, ata que no minuto 30 o Roldán conseguía abrir a lata e adiantarse con 1-0 tras un gol dende o segundo pao. Tocaba levar a cabo o plan B. As ferrolás se viron obrigadas a dar un paso adiante, subir líneas e ir a aproveitar a ocasión de puntuar que se presentou e que nun principio non entraba nos plans. Esta vez sí tiveron premio. Ale lograba meter na porta un rexeite de Erika para poñer as táboas no minuto 37. E mellor aínda, xusto a continuación, o Roldán saca a porteira xogadora, pero Andrea rouba un balón e acada 1-2 dándolle a volta o partido ante a incredulidade murciana e a ledicia ferrolá. Minuto e medio para o final onde as nosas defenderon con todo o que tanto costara obter e certificaron ese 1-2 que supón un subidón de moral considerable e unha recompensa a un traballo serio, sólido e ben feito nunha xornada máis. Aínda que os puntos non sacan o Valdetires do descenso, se alivian a súa posición. Vallirana 3 puntos, Soto 18 e Orbina 20, os mesmos que as ferrolás que caen na zona vermella pola golaveraxe xeral, xa que o particular coas de Pamplona está por decidir, aínda que ali gañou a escadra de Queru, ollo. Esta pelea ao milímetro, onde cada punto conta e moito, escribirá o seu seguinte capítulo en Ferrol, cun duelo de rivalidade galega. Testeiro chegará ao Poio, un conxunto sito na zona media sen obxectivos concretos, lonxe de arriba e con colchón sobre os de abaixo. Será a primeira das 7 finais que ten por diante o Valdetires, que contará co apoio dos seus para seguir mostrando a súa mellor versión
nunha liga na que xa demostrou que pode vencer a calquera. A cruz no mundo do fútbol sala chegou do lado do Parrulo, que xogou na Malata xusto cando se estaba xogando tamén o partido de rugby, o lado, pero perderon, non tiveron tanto éxito, caeron ante o segundo clasificado, o Levante, por 0-7 nun partido onde os levantinos dominaron en todo momento, encarrilaron a victoria moi cedo, despois os nosos como sempre o intentaron, pero xusto de efectivos foi imposible incluso meter ese gol da honra. Non semellaba unha tarde propicia para lograr o primeiro triunfo da tempada. Tan claro estaba que o Parrulo ia intentar con todas as súas forzas, como que a cousa ia estar moi complicada, e que outro lado da pista gardaba un dos gallitos da categoría, o Levante Dominicos, segundo clasificado, metido de cheo na loita polo liderato. E a estas alturas do curso, un non está aí por casualidade. Misión casi imposible para o pechacancelas da categoría, que terá que agardar outra semana máis, se quere darse unha alegría. 0-7 caeron os ferroláns, que foron a remolque dende moi cedo e despois intentaron evitar que a goleada fose abultada. Non o conseguiron, igual que tampouco lograron marcar alo menos o tanto da honra, e iso que o buscaron e dispuxeron dalgúnha oportunidade clara. Pero pouco se puido facer ante un rival con máis e mellores mimbres que volveu deixar outra xornada ciaga para os nosos. Ademais, con males xa coñecidos, non houbo que agardar moito para que o Parrulo se vira por detrás no luminoso. 2 minutos e 2 goles recibidos que deixaron ben as claras que o Levante chegou a Ferrol coa intención de ir a por todas e que os homes de Mario Cabo ian a ter que sufrir. Tras eses 2 goles consecutivos, o xogo se igualou. O tempo que solicitou o adestrador local sentou ben e pouco a pouco os brancos lograron dar unha mellor versión con algún achegamento que puido servir para recurtar distancias. Non os aproveitaron e o pagaron antes do descanso encaixando 0-3. Tempo para renovar as ideas e recuperar forzas, pero despois do parón as cousas non se enderezaron para o Parrulo. Nun par de faltas, Jacobo viu 2 cartóns e foi expulsado. Os levantinos non perdoaron a inferioridade momentánea e lograron o 0-4. Aí en adiante os brancos tiraron de orgullo e se intentaron ir arriba. Sen embargo, remataron recibindo 3 goles máis, o último tamén en inferioridade, tras a expulsión de Óscar. Final, un 0-7 que non admite discusión e que mostra a quen está arriba e quen está abaixo. Cando a cousa está máis apretada ou cando non hai demasiada historia, dá o mesmo a falta de gol do Parrulo e unha losa demasiado pesada. Despois da xornada 23 de Liga nesta segunda división, se mantén ese solitario punto no casilleiro dos nosos. Terán 3 partidos para intentar mellorar os seus rexistros, tanto de puntos como de goles marcados e encaixados. A vindeira cita lles levará ata Cartaxena para xogar ante o Plástico Romero, un equipo que se xoga moito no envite, xa que defende posto de playoff de ascenso. Non é que teñan uns números para asombrar no seu propio feudo, pero de novo partirán como favoritos ante un Parrulo que cada 7 días intenta dar a sorpresa. No duelo xogado en Ferrol, no mes de decembro, goles, moitos, resultado de 4-9 para os da provincia de Murcia. Veremos se os ferroláns poden afrontar esta recta final con efectivos suficientes para dar unha imaxe competitiva e, alo menos, lograr rematar cun mellor sabor de boca un curso ligueiro que está a ser para esquecer. E imos chegando á recta final do programa, miramos cara ao baloncesto con varios apuntes. Primeiro, no baloncesto masculino, na Liga EVA, derrota de la Sidrería Ferrol CB na casa ante o Betanzos nun partido onde estiveron moi moi xusto de efectivos. Derrota cos betanceiros, pero a permanencia está garantida. Outro apunte, mirando cara á élite, boas novas para o ferrolán Chiqui Barros, que o mando do Benvibre conseguiu meterse nos playoff entre os 4 mellores da élite do baloncesto feminino español. Noraboa, sen dúbida, para el. E de feminino siga a cousa, un peldaño máis abaixo, está o Universitario de Ferrol, que acadou un novo triunfo, neste caso en Oviedo. Contundente, claro, agardado, pero é que ademais o Ensino de Lugo perdeu, así que as nosas recuperan o liderato en solitario a falta de só 2 xornadas. O Universitario de Ferrol leva unha semana xogando cun ollo posto no seu e outro no que faga o Ensino de Lugo. É certo que ambas escadras teñen xa garantido o seu pase cara a fase de ascenso de Logroño dende fai tempo, pero sobre o papel sempre mellor pasar como primeiras que como segundas, terceiras ou cuartas. E ata o momento as lucenses soportaban ben a presión, ata este sábado, xornada completa e inmellorable para Uni, que antes que nada fixo seus deberes e se beneficiou do tropezo do seu máximo rival en Avilés. Como premio, recuperar o liderato en solitario.
Asturias foi onde estivo o foco de interese, xa que as xogadoras que dirixe Lino López visitaron a Universidade de Oviedo. A priori un rival asequible, como quedou demostrado tras 40 minutos de dominio ferrolán. Insequera tiveron que forzar o máximo a máquina para ter unha noite prácida e rematar vencendo por 39-67. Postan Estea xa fixo intuir por onde ían os tiros. En minuto e 10 segundos de xogo, o universitario xa mandaba por 0-7, deixando as cousas claras. O resto do cuarto inicial foi menos vistoso. Os ataques acusaron certa falta de fluidez, o que fixo que a cousa rematase 9-15 para as nosas. No segundo parcial, a defensa azul se mantivo firme e no outro lado da pista conseguiron aumentar o ritmo. Un xogo máis vistoso e un maior acerto cara ao aro contrario, as distancias se foron ampliando pouco a pouco ata chegar o tempo de lecer cun 22-36 que ensinaba cal era o camiño a seguir. Calo parón non cambiou demasiado o guión do que se estaba a ver no parquet. Era simple, un equipo era mellor que outro. Máis puntos de vantaxe e por diante un cuarto final con pouco en xogo, que foi o menos vistoso, cun maior número de erros e imprecisións por parte de dous equipos que estaban desexando que chegase o final do partido. 39-67, outra victoria máis para Uni, esta vez con premio dobre. Ademais, Lino López puido dar descanso ás xogadoras tocadas físicamente. Entre as que estiveron, hai que salientar a Ashley Arlen con 17 puntos e 9 rebotes ou a Mireia Vila con 15 e 6 capturas. Outro dato que resume ben o que pasou, Oviedo sumou 4 de valoración entre todas, as nosas 95, aí é nada. Con ese balance de 18 triunfos e 2 derrotas, o universitario regresa o máis alto da táboa e terá que esmerarse por defender esa praza nas 2 xornadas que restan antes do fin da liga regular. Pechará ante un León con nada en xogo, pero antes tocará recibir o sábado a 8 en Esteiro a un Celta que se xoga moito. Xunto a Avilés e Arxil, as olímpicas pelean por último billete que dá acceso á fase de ascenso a finais do mes de abril. Por iso, as celestes chegarán a Ferrol motivadas e coa idea de dar a sorpresa. As nosas a intentar que ese liderato non sexa flor dun día, mentre se toman o partido como unha mostra do que está por chegar no momento da verdade. Custou recuperar o posto de privilexio e non queren deixalo escapar ás primeiras de cambio. Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, xelúns día 31 de marzo. Nos voltamos, como sempre, o venres para falar de deporte, para falar, sobre todo, dende un punto de vista máis polideportivo. Trataremos, por exemplo, xa avanzamos temas, natación, veremos o que deu de si o Juan Varela deste 2014, tamén hípica, baloncesto en Cabeira de Rodas, en fin, moitos temas, e como sempre, a xenda deportiva da fin de semana, que volverá, sen dúbida, a ser intensa. Nada máis, pola nosa banda, que pasen unha feliz noite. Adeus.